Barro busca novos xeitos de manter vivo o espírito da súa festa do viño. O Concello decidiu prescindir por segundo ano dos eventos máis multitudinarios por mor da pandemia. Con todo, artellou fórmulas alternativas para enxalzar e poñer en valor o produto. Os caldos das adegas vanse promocionar a través da hostalería local. As persoas de Barro ou aquelas persoas que nos queiran visitar podrán degustar nunha serie de locais de hostelería os viños que se elaboran en Barro con denominación de orixen a uns precios módicos que nos parece que eso vai a servir para promocionar por un lado os viños e por outro lado tamén botarlles unha man á hostelería, que é un sector que está moi afectado pola crise económica que supuxo a COVID. A proposta, explica Abraldes, permite dinamizar o sector vitivinícola da localidade, pero tamén os bares e restaurantes do Concello, atraendo clientela de municipios próximos. A clientela daqui do Concello pois é bo que volva a consumir na hostelería local, pero tamén é bo atraer outras persoas de concellos de arredor que sempre viñan á festa do viño, pero é certo que viñan a degustar os viños no entorno da festa, e isto é unha maneira de abrilo e que poidan conocer ao mesmo tempo distintos locais de hostelería que se sumen a esta campaña. O Concello ademais vai organizar en torno ás datas da festa do viño actuacións musicais en formato reducido. É a celebración de un concerto de Luar na Lubre que estaba previsto para o sábado da festa do viño e outro un concerto da banda xuvenil de Barro coa que se pensaba pechar a festa o domingo e que estará acompañado por o músico Susu Amonde. Entonces, bueno, pois esos concertos, se somos capaces de xestionalos ben, serán concertos con xente sentada, con límite de aforo tasado e cumplindo todas as normas de seguridade. Estes dous concertos servirán ademais para darlle o pistoletazo de saída á actividade cultural deste verán no Concello de Barro. A idea, avanza o nacionalista, é espallalos por distintos puntos do municipio, sempre en formato reducido.